Acordo para impulsar os 3 aeroportos galegos. A Xunta crea un fondo para captar novos voos e faino cunha nova fórmula. Déixanse atrás as subvencións ás aerolíneas e óptase polos patrocinios turísticos. O Goberno galego anima os concellos e as deputacións a que acheguen recursos. Trump volve criticar a OTAN. O presidente norteamericano di que non precisa dos seus aliados e mesmo non desbota tomar represalias contra algún deles por non intervir no Estreito de Hormuz. Mentres, Israel asegura que acabou ca vida de Ali Larijani, xefe de seguridade e novo número 2 do réxime de Irán. As inusuais temperaturas desta semana fan que a praia se converta no mellor plan para os últimos días do inverno. Os areais van cobrando vida e enchéndose de xente de grandes e cativos desexosos de tomar os primeiros baños tanto de sol como de auga. Iso sí, ollo cas fortes ondas que na Coruña meteron nun apuro dúas bañistas. Finalmente saíron polo seu pé. Boas noites. Comezamos. Os aeroportos galegos sentan as bases do seu futuro. A Xunta de Galicia vai crear un fondo para atraer novas rutas para Alvedro, a Lavacolla e Peinador. As administracións buscan solucións á crise das 3 terminais cando estamos a piques de perder conexións de voos nacionais e ca temporada de verán á volta da esquina. Ás portas do inicio da campaña de verán, AENA busca orientar o futuro das 3 terminais galegas. Lo que tenemos que hacer es que cada uno de los aeropuertos sea lo más atractivo posible. Y son las compañías las que deciden al final. Conseguir rutas que sexan rendibles e sostidas no tempo, evitar así a perda de liñas como a que deixará Galicia sen conexión directa con Valencia a partir da próxima semana, ou abandonar volotea rutas desde Alvedro con esta capital e con Málaga. Hai xa novos destinos que marcarán as prioridades en cada terminal. Hay rutas europeas internacionales, pues como es Roma, por ejemplo, como es Milán, también en algunos destinos que se ha dejado de operar Londres, pues Londres, que tienen un atractivo indudable. Será o mercado que marque as prioridades e non haberá especialización de terminais como propoñía Santiago, que aspira a pechar 2 novas rutas tras da marcha de Ryanair e o peche por obras do aeroporto no mes de maio. Agardamos que despois desa apertura da pista pois melloren moitísimo os datos do aeroporto. A Xunta de Galicia chegará un fondo de promoción turística en destino para facer máis atractivas as conexións de cada terminal. Lóxicamente os incentivos se concentran e van a estar coordinadas tamén as 3 administracións xunto con AENA e, polo tanto, eu creo que hoxe se dá un paso importante para cambiar o paradigma de colaboración e, sobre todo, o paradigma de intentar conseguir novos voos. O obxectivo é poder aplicar xa os novos incentivos á renovación dos contratos vixentes coas aerolíneas. O fondo para buscar novas conexións nos aeroportos chega nun momento delicado. O último dato que temos é o de febreiro. O aeroporto Rosalía de Castro perdeu un 30% de pasaxeiros. Peinador tamén baixa 4 puntos e Alvedro pechou en positivo, pero tan só como ven cun aumento do tráfico do 0,3%. Mentres, o noso gran competidor, o aeroporto de Sá Carneiro, pechou 2025 cun récord histórico de case 17 millóns de usuarios. O goberno luso prevé, ademais, un forte investimento co obxectivo de acadar os 30 millóns de pasaxeiros o ano. A terminal do Porto conecta con 134 destinos de Europa, África e América. Seguimos falando de infraestructuras, neste caso na cidade da Coruña. Estaba prevista para hoxe, pero finalmente non vai abrir o tráfico a conexión entre as avenidas de San Cristobo e Alfonso Molina. Cal é o motivo, Demetrio? Pois o motivo é porque apareceron 2 tuberías que en principio non estaban explicitadas no proxecto. As empresas responsables desas infraestructuras non comunicaran no seu día a súa ubicación cando se estaba elaborando ese proxecto, por iso cando os operarios se toparon con estas tuberías, unha de auga e outra é un oleoducto, tiveron que paralizar estas obras e agora estáse á espera de que o Ministerio modifique ese contrato, un trámite burocrático que leva o seu tempo, a razón pola que agora están paralizadas esas obras e que permitirán que se poidan retomar e reubicar esas tuberías. De momento o tráfico continúa desviado pola terceira ronda e pola praza da Universidade. Tamén na Coruña comezaron os traballos para cortar a estrada da Pasaxe, a segunda vía de acceso á cidade, moi transitada durante o verán cara ás praias. A estrada estará cortada entre o 30 de marzo e o 1 de abril para poder derrubar un dos viadutos do acceso ao Hospital da Coruña.
18º día de guerra en Oriente Próximo. Donald Trump carga contra a OTAN e non descarta tomar represalias contra os aliados por non sumarse á súa ofensiva no Estreito de Hormuz. Isto no mesmo día en que un dos altos cargos do seu goberno dimitiu como protesta pola guerra. Sobre o terreo, Israel asegura que matou o xefe de seguridade de Irán, unha figura clave do réxime. O goberno de Israel afirma que matou a Ali Larijani nun bombardeo preto de Teherán. O poderoso xefe da seguridade iraniana era o obxectivo máis importante despois do líder supremo. Irán non confirma a súa morte e publicou esta carta manuscrita a modo de fe de vida. O réxime atacou un petroleiro no Estreito de Hormuz, onde están atrapados dúcias de buques con destino aos Estados Unidos e a Israel. Visiblemente molesto, o presidente norteamericano cargou este martes contra os aliados da OTAN que se negan a enviar buques de guerra para desbloquear o estreito. Trump afirma que a OTAN está cometendo un erro grave. Non nos necesitamos, pero tiñan que estar aí, asegura, ao tempo que non descarta tomar represalias. Desde Europa, a vicepresidenta da Comisión, Kaja Kallas, instou a buscar vías diplomáticas. Claro que somos aliados dos Estados Unidos, pero non entendemos estes movimentos nin cales son os obxectivos desta guerra, di. Esta mesma reflexión fana tamén dentro do goberno norteamericano. Este martes dimitiu o director da loita antiterrorista. Nunha carta dirixida a Trump, afirma que Irán non supón unha ameaza inminente para os Estados Unidos e asegura que se uniron á guerra presionados por Israel. En Cuba, a ditadura castrista, asfixiada pola situación límite tralo apagamento en toda a illa, decidiu permitir as inversións do exilio no país. Unhas reformas que os Estados Unidos aínda consideran insuficientes. Marco Rubio, o secretario de Estado do goberno de Trump, dixo que os cambios na Habana teñen que ser máis profundos. España vai liberar 11 millóns de barrís de petróleo. Aprobou no Consello de Ministros en coordinación ca Axencia Internacional da Enerxía. Ses barrís cubren a demanda do país durante 12 días. É a primeira dunha serie de medidas que o Goberno vai completar o próximo venres nun Consello de Ministros extraordinario. Do que pasará ese día sabemos que haberá rebaixa da factura da luz e parece segura tamén a rebaixa do gasóleo profesional. O que se descarta é baixar o IVA dos alimentos e tamén prohibir os desafiuzamentos. Attention all ships, attention all ships. O conflito no Golfo Pérsico séntese en todo o planeta. A gasolina subiu en España o 16%, o gasóleo un 28% e os fertilizantes un 50%. O noso país vai liberar 11 millóns e medio de barrís da reserva de petróleo e, aínda así, o Goberno fai un chamamento. De calma, calma porque la exposición directa de nuestro país a los suministros de gas y petróleo es limitada. Aínda así van a aprobar medidas, presentará o venres o propio Pedro Sánchez, Sumar reclama o seu protagonismo. Tenemos este viernes un Consejo de Ministros donde se van a adoptar medidas porque Sumar está en el Gobierno. E presiona para que o paquete inclúa medidas de vivenda. ¿A qué tiene miedo el Partido Socialista? O PSOE quere empezar só con medidas para conter o prezo dos combustibles e da electricidade, enfocándose nos sectores máis afectados, un paquete de mínimos. Y que este paquete tenga el mayor consenso posible para que pueda pasar la semana que viene la convalidación del Congreso, esperemos que sin ningún problema. Vai ser difícil porque os socios reclaman máis medidas. Que lo pague Repsol. Mentres o PP rexeita un novo decreto ómnibus. Lo que les pediría es que no jueguen con los españoles, que hay gente que lo está pasando muy mal. En todo caso, din, o decreto xa vai tarde. No hay una sola medida. El Gobierno sigue haciendo caja y pasa un día, y pasan dos, y pasan tres. E aínda haberá que agardar o venres para coñecer o seu detalle. Para que as empresas galegas do sector da defensa poidan optar a contratos como o que conseguiu Urovesa para fabricar 100 vehículos militares para Singapur, a Xunta ten en marcha un plan de axudas. Alfonso Rueda destaca o potencial de Galicia para posicionarse ante o aumento no gasto en defensa previsto en Europa. Xa nos gustaría a todos que non aumentar os gastos en defensa, pero, insisto, isto vai ser unha realidade, xa o estamos vendo, e, polo tanto, o que temos que facer é aproveitar entre comillas, esta situación é que, polo menos, se beneficien moitas empresas galegas e hai unha estrategia diseñada pola Xunta de Galicia con axudas.
O Partido Popular preguntou ao Goberno no Senado cando vai cesar o castigo do Executivo a Galicia. O PP acusa o Goberno de Pedro Sánchez de paralizar no Constitucional a reorganización do sector eólico e a tramitación da dependencia en represalia porque Galicia non vota o PSOE. O Executivo defende os investimentos feitos no país. ¿No están ustedes de acuerdo con los artículos del sector eólico y, cómo no, con la ley de dependencia, con la agilización y la supresión de la burocracia? Porque los del escudo social están ahora contra el escudo social, ni más ni menos porque la norma proviene de Galicia, que no les vota. 11.000 millones de euros en entregas a cuenta, 4.400 millones de euros en los recursos europeos para Galicia o 4.010 millones de euros en la quita de la deuda. Seguimos falando de política en clave nacional neste caso. Avanzan as negociacións entre o Partido Popular e Vox para pactar en Extremadura, en Aragón e en Castela e León. Os de Abascal xa din abertamente que queren entrar nos gobernos. Os populares meten presa para pechar os acordos o antes posible. Núñez Feijóo pedíalle a Vox que se aclare. E Vox aclarouse. Que no se preocupe el Partido Popular, vamos a entrar en los gobiernos. E así, o Partido Popular mete presa. No podemos irnos al mes de mayo sin una solución. Y en mi opinión, no deberíamos entrar en el mes de abril sin un acuerdo en Extremadura e en Aragón. Aí os acordos din en Génova están moi próximos. Máis avanzada está a negociación en Extremadura. E en Aragón, Azcón xa lles propuxo un documento programático aos de Abascal. En Castela e León... Lo primero que queremos es medidas concretas y plazos concretos. Y a partir de ahí se valorará lo posterior. Hombre, es que cuando uno tiene un buen resultado, lo lógico es que quiera gobernar. Yo no entiendo de los políticos que se presentan a las elecciones y no quieren gobernar. Por eso sorprendía las declaraciones que han estado haciendo todo este tiempo. Fernández Mañueco dixo xa que en breve falará con Vox e deixa a porta aberta a un goberno de coalición. A xente que denunciou por agresión sexual o que fora número 2 da policía afirma que ela era a súa presa. Ratificou tamén ante o xuíz que sufriu violencia física e intimidación. José Ángel González negou os feitos durante a comparecencia xudicial. O abogado da vítima di que se contradixo en varias ocasións. De momento, o xuíz descarta impoñerlle medidas cautelares. Que salga la verdad adelante. Yo lo único que veo aquí en todo esto es maldad, ruindad y odio. Bueno, ha hecho una serie de argumentaciones inconexas que se ha contradicho entre sí, incluso las propias preguntas del juez, y hay elementos, pues bueno, que incluso el juez le ha recriminado que no entrará. A Consellería de Sanidade pídelle responsabilidade aos sindicatos médicos para frear as folgas de facultativos que dende decembro provocaron a suspensión de case 190.000 actos médicos. A folga indefinida da atención primaria que se prolonga xa 2 semanas súmanse os paros nos hospitais contra o Estatuto Marco que promove o Goberno Central. Dende Sanidade insisten na vontade da Xunta de negociar e lembran que hai 2 grupos de traballo en marcha para reformar a atención primaria antes do verán. Para protexer unha das rías máis ricas do mundo, a de Arousa, estáse facendo varias obras para mellorar o saneamento de varios concellos da zona. As de Vilagarcía entran na fase final. Este verán estarán rematados os 2 novos tanques de tormentas e 2 kilómetros de novas tubaxes que evitarán verteduras á ría. Alfonso Rueda avanza que tamén prevén comezar a construción da nova depuradora o ano que ven. A depuradora, pois a altura do que ten que ter esta cidade, e iso quere decir non só darlle servicio ás decenas de miles de persoas que viven aquí todo o ano, senón tamén ás industrias que están ubicadas nesta zona e tamén a toda esa xente que ven en épocas do ano. En crónica xudicial, segunda xornada en Lugo do xuízo contra o profesor de música acusado de abusos sexuais a alumnas. Hoxe declararon peritos e forenses e está previsto que mañá o xuízo quede visto para a sentenza. Patricia. Sí, porque para mañá queda xa a parte final do xuízo, na que as partes presentarán as súas conclusións e quedará xa o xuízo visto para a sentenza. Nesta segunda xornada celebrada hoxe a vista oral xirou en torno a 2 informes contrapostos. Un deles proposto pola Fiscalía, no que 2 psicólogas do Imelga dicían que lle dan credibilidade ao testemunho de só unha das víctimas, mentres que o resto non os consideran cribles, algo que non está de acordo a acusación particular
particular que levou o xuízo a unha psicóloga que no seu informe cuestiona o Imelga e di que polo menos o testemunho de 3 das víctimas é compatible con ser víctimas de abuso sexual. Tras declarar o acusado, era a quenda dos forenses e peritos. A sala que ten que tomar a decisión de determinar se son creíbles ou non. Esa é unha valoración que depende exclusivamente da sala. As forenses só dan credibilidade ao relato dunha das menores, que describiron como amplo e de calidade e non un discurso preparado. Pero no caso do relato das outras 4 menores ven incoherencias, un criterio que a acusación tratou de desbotar. Temos moitos elementos obxectivos dentro de todas as actuacións que sí as consideran creíbles. A acusación tamén avaliou a declaración do acusado. A min pareceume personalmente inverosímil. Feito de decir que collos no colo unha menor, que non a podes, se un menor nunha clase se porta mal, que non o poidas mandar á dirección, poñerlle un parte, senón que a solución sexa coller no colo e arrimar a zona genital. A defensa mantén a inocencia do profesor, así cualificaba o seu abogado a súa declaración ante a sala. Fue una declaración muy dura, lo que pasa es que yo creo que salió bastante airoso, o sea, es una persona que contó su verdad. A Fiscalía mantén a petición de 5 anos e medio de prisión por un delito de agresión sexual a unha menor, mentres que a acusación eleva a pena a 30 anos, 6 por cada unha das 5 vítimas. Unha historia que puido rematar en traxedia. Os 6 tripulantes dun pesqueiro tiveron que ser rescatados esta mañá logo de afundirse o seu barco na ría de Muros en Oia. Por sorte, están sans e salvos. Aliu, Omar e Musa son 3 dos 6 tripulantes do Reixiño. Con moita temperanza, relatáronnos como foi o naufraxio. Estábamos yendo el camino para ir donde pescamos y nosotros estábamos durmiendo abajo, el patrón estaba en el puente y sentimos que empezaba a entrar agua donde estábamos nosotros. Y luego David intentaba llamar y un barco vino a cogernos allí porque ya estaba el barco, no sabes. Rescatounos o pesqueiro do mar de Porto do Son, que estaba preto deles. O patrón e outro dos mariñeiros tiráronse á auga cando o Reixiño xa ia a pique. A Salvamar Regulos trasladounos logo a Porto. Unha vía de auga foi a causa do afundimento, pero descoñécese que a provocou. O que me dixo o patrón é que eles iban navegando, estaban xa chegando para empezar a virar. Unha vía de auga, non sabe cal foi o motivo, non sabe se tropezaron con algo, non sabe cal foi o motivo. O patrón e outro mariñeiro tiveron que ser trasladados ao Hospital do Barbanza por unha crise nerviosa. O Reixiño xa sufrira unha vía de auga de 2005 e tivera que ser remolcado por Salvamento Marítimo a Porto do Son. E noticias como esta fan que manteñamos a esperanza no ser humano. Van ver por qué. Xosé Manuel, un veciño de Vigo, acaba de recuperar unha carteira que perdera. Devolveron ya cos 500 euros que levaba dentro. Xosé Manuel Segade e Alejandra non saben como agradecer á muller que lles devolveu a carteira. Estaban desesperados. Tiña toda a documentación e 540 euros dentro. O traballo de 3 días. Estamos en un momento angustioso por todo, la pérdida que fuimos, volvimos y nada, y el dinero y los documentos y que se trabaja mucho para poder ganarlo. Volveron ao aparcadoiro de Tui onde pensaron que lles caera a carteira e non atoparon nada, nin sequera puideron presentar unha denuncia. E cando xa estaban desesperados... Tuvimos la sorpresa ayer de que nos tocaron timbre en casa y nos devolvieron la cartera con todo el dinero, pero le quisimos recompensar, no aceptó. Segade contén as vaguas da emoción. Gracias a Dios y a esta buena gente que todavía existe y que nos da una esperanza de vida y de recuperarnos. Es realmente una situación muy buena. A súa gratitude é inmensa porque Xosé Manuel, que ten problemas de mobilidade, estaba agobiado cos trámites da documentación. Tamén apuntan que cada vez teñen menos caixeiros ou entidades para ingresar os cartos da recadación, por iso levábanos en riba. Ainda estamos no inverno, pero quen o diría? Hoxe puidemos gozar dunha xornada calorosa en boa parte de Galicia. Na Coruña superáronse os 25 graus e a praia deixou imaxes propias do verán. Sensación de verán nas praias da Coruña, primeiros baños de sol que moitos botaban en falta e poucos desaproveitaron. Que viñera o sol xa dunha vez, con tormenta xa facía falta un pouco de sol. De que facía falta, ya había moitos días de chuvia
hacían falta un pouco de sol, a verdad. As temperaturas máximas chegaron a superar na cidade os 25 graus, calorciño dabondo para desfrutar dun auténtico día de praia. Hasta ahora se está ben, agora cando se vai ao sol xa cambia a cousa. Houbo baño ou non? Non. Non. Ademais hai moito oleaje, eu teñolle moito respeto. Mar con ondada que deu un bo susto a dúas bañistas que eran arrastradas cara ás rochas de Riazor. Alertada a policía local, finalmente lograron saír polo seu pé da auga entre a expectación de dúcias de persoas. O bo tempo tamén animou paseos e terrazas de bares e restaurantes. Despois de un inverno tan duro, agradeces estos días. Bueno, pues salió el sol y dijimos vamos a lanzarnos a la calle, pero bueno, como toda la ciudad, porque está todo en plan a tope. Unha xornada de sol que soubo a pouco. Había case 13 anos que os encoros españois non almacenaban tanta auga. Segundo o último dato do Ministerio para a Transición Ecolóxica, as reservas do país están hoxe por riba do 83%. É a maior porcentaxe desde xuño de 2013. As presas galegas superan a media nacional. As da demarcación Miño-Sil están case ao 86% da súa capacidade, mentres que as de Galicia Costa achéganse ao 90%. Na Idade Media, o correo máis rápido era a cousa dos pombos. Tanta importancia tiñan que os reis católicos ordearon protexelos. Hoxe é unha disciplina que se conserva só a nivel competitivo. É un rapaz de Bóveda e o campeón galego. Falamos con el para saber de onde lle ven esta paixón. Con só 15 anos, Salvador Pallares é o actual campeón galego de colombicultura deportiva. Na súa casa de Bóveda, concello onde reside dende que veu de Cataluña, cría as pombas coas que compite, unha paixón que herdou da súa familia. Esto me viene a raíz de mi familia, de mi abuelo y de mi padre. Y aquí concretamente en Galicia, que me abrió las puertas dos chicos, que es Borja Alonso y Julia Alonso, para facilitarme concursar en Galicia. A pesar da súa curta idade, Salvador participa tanto en torneos de ámbito autonómico como estatal. Nesta disciplina, polo momento escasamente implantada no noso país, as as dos machos son pintadas con cores rechamantes e durante horas deben seguir unha pomba ao mesmo tempo que compiten coas aves doutros criadores. Cada volador llevará 7 palomos de media, más o menos. Y todos los voladores nos reunimos en un punto, soltamos los palomos y soltamos la paloma. La paloma va haciendo paradas en árboles, en tejado, en suelo, y el que más tiempo esté con la paloma en esas 6 pruebas es el que gana. Durante as probas, as pombas poden chegar a percorrer distancias de ata 30 kilómetros. Zara anunciou unha colaboración creativa de 2 anos con John Galliano. A compañía explicou que o deseñador vai traballar con pezas de temporadas pasadas de Zara, deconstruíndoas e transformándoas para novas creacións. Guiadas por un proceso de alta costura e unha visión de autor, as coleccións iránse presentando por temporadas ao longo da colaboración co famoso deseñador que comezará o mes de setembro vindeiro. John Galliano, de 65 anos, foi no seu día causante da exitosa renovación de Christian Dior. Agora queda esperar a setembro para comezar a ver o seu traballo con Zara. E no día despois dos Óscar, Oliver Laxe di que está feliz pola experiencia vivida estes meses e polas oportunidades que lle abren as dúas candidaturas da súa película aos premios máis importantes do cinema. Foi o que lle dixo a Alfonso Rueda nunha videochamada do presidente para felicitar o director. É fácil perder contra cineastas tan bons. É para estar moi orgulloso. Ti que tal estás? Estou moi ben, estou feliz. A verdade é que por todo o que aprendí facendo balance destes meses, sobre todo por a oportunidade que teño, estou nunha super boa posición. Eres o noso frontman, o sea que cóidate moito, síntete moi orgulloso, que non estamos moi orgullosos de ti. Gracias, presidente. Unha aperta de toda Galicia. Vale. Gracias. Valencia celebra as fallas, unha tradición que se remonta á Idade Media, cando os carpinteiros queimaban obxetos vellos e restos de madeira á véspera do día de San Xosé. Co paso do tempo, estas lumieiras evolucionaron ata as enormes esculturas satíricas que coñecemos hoxe. A gañadora deste ano é esta que ven.
Hai un ano de traballo entre deseño e construción e un montón de cartos. 260.000 euros gastaron nela para despois queimala. A peza é unha sátira en que demos caracterizados de personaxes actuais representan tentacións como o diñeiro, o amor, o éxito ou o poder, con Trump incluído. Por certo, que os creadores desta falla gañaran xa tamén o ano pasado. Están a tempo de asistir á crema se teñen esa sorte. Será este xoves á noite. Ata mañá. Que passar que el dia 20 arribaria. La tinc clavada només del cap la melodia. Me va jurar que tornaria a votar. De la crema